Que estades a facer? Estamos lendo o xornal. Aquí fala de Nelson Mandela. Que é Nelson Mandela? Non te lembras? Xa falamos diso da clase. Foi o home que traía moito pola paz en África. Mira que di, se lle falas a unha persoa nun idioma que entende, chegarás á súa cabeza. Se lle falas no seu idioma, chegaráslle ao corazón. Non entendo nada. Que quere decir con iso? Non sei, debe ser cando a miña avoa ven aquí, parruliña, que che vou dar un coliño. E a min dame o salto ao corazón. De susto. Non, de alegría. Pois eu sigo sin entender. Preguntamos a Rosalía. Que é Rosalía? Quen vai ser? A nosa Rosalía de Castro. Buscamos a Rosalía. Moreno. Doceneira Vila. Fina Casal de Rei. Gloria Sánchez. Castelao. Manuel María. Eduardo Blanco Amor. Aquí está Rosalía. E que di Rosalía? Cantarche en Galicia na lingua galega. Consolo de males e alivio das penas. Xa vou entendendo. Eu tamén. Que dá gusto escoitar nosa lingua, non é eso? ¡Claro! Que máis di Rosalía? Casimo pidieron, casimo mandaron. Que cante na lingua que eu falo. ¡Viva!